da moción, a oposición toda. Abstencións non hai, votos en contra, o Grupo Popular queda rexeitada. Imos co último punto no orden do día. Perdón? A ver, espera. Viz. Está reparando. Esperamos un segundo a ver se poñen eso. É igual, a mí dame igual. Isto é como o Imperio... Ti sabes cando que é o Imperio Romano do Occidente? Xa temos en A ver, antes todo era mellor... A ver, Anxo, antes todo estaba máis cuidado que agora. Porque agora, bueno, por vai a zobra, pregunta aos veciños que non poden ir ali a Devesa a cortar un pau, e que para cortar un pau pa leña que teñen medo que lle metan 3.000 euros de multa, porque aquilo é red natura. A ver, hai que ir cos tempos, pero, a ver, o problema é que sabes quen fai a normativa. Un técnico, o político de turno encárgalle a norma. Está? Estamos. Paco? Sí, está. Xa está. Chámase Viz. Paz. Chámase... Viz como é o nome? Alberto Viz. Alberto Viz. Imos co punto 11, moción do BNG, para instar a Xunta de Galicia a dotar o Centro Integral de Saúde de Lalín de 2 plazas, máis unha de Psicoloxía e outra de Psiquiatría. Ten a palabra Paco Vilariño. Bueno, eu creo que o de ecoimbéciles xa se suspendeu e se cortou do pleno. Non, que non se escoitou, Paco. Por eso digo que xa se cortou. Foi unha pena. Millor así. E en todo caso, sigo preocupado desde que Abelino anunciou que quere un helicóptero, a ver os próximos orzamentos o que van refletir, non? Xa temblamos. Mire, nós neste tema, bueno, traemos aquí unha moción que nos parece especialmente importante, polo que afecta, polo que trata e, desde logo, pola deixadez e as responsabilidades políticas que o Partido Popular ten neste caso. E eu creo que é unha... tamén un bo examen para vostedes como un goberno local, si son capaces de poñerse do lado dos veciños e das veciñas e non, desde logo, defender o que é un partido que está actuando dun xeito indecente en materia sanitaria. Estamos falando de 2 áreas, 2 servizos tan sumamente fundamentais, delicados, imprescindibles, como pode ser o da saúde mental ou como pode ser o de pediatría. Desde o BNG denunciamos xa o mes de xullo a situación total de colapso na que se atopa a saúde mental no CIS. Bueno, un CIS que vostedes anunciaron a bombo e platillo que iba a remediar todos os males, e estamos vendo que a realidade é que estamos botando en falta o funcionamento do anterior centro de saúde cando pensábamos que xa era imposible que fora a peor, pois vostedes foron capaces de sobrepasar esa línea. Estamos vendo como levamos máis de 4 meses sin que no CIS se teña atención de saúde mental na área de psicoloxía e na de psiquiatría, como se pechou 15 días, obviamente coincidentes coas vacacións do profesional, porque non o sustituíron o servicio de psiquiatría. Estamos vendo como vostedes, no tema da saúde mental, e eu dicirlles un dato que me parece, cando vin, demoledor, que 1 de cada 3 consultas en atención primaria responden á saúde mental, fundamentalmente á depresión e á ansiedade. Cando a administración pública, neste caso, cando o Partido Popular decide deixar sin cobertura a veciñanza de Lalín e da súa comarca de profesionais imprescindibles, como é o tema da saúde mental, ao longo de tantísimo tempo,
porque desde logo non é algo puntual, é algo que desde logo é estratégico e cunha decisión política clarísima. Cando vemos que o goberno local non abriu nin a boca sendo coñecedor do tema, se era por pasiva é gravísimo e por activo obviamente evidente desde que denunciamos esta situación non escoitamos que se pronunciaran en absoluto. Estamos vendo como vostedes deixan tirados o máis absoluto abandono a xente que precisa da atención en saúde mental. Xente incluso que non ten atención con precedentes ou, desde logo, xa con intentos de suicidio. Vamos falar claramente. Vemos como abocan a xente, se ten capacidade económica, ante o peche real deste servizo no CIS de Lalín, a que, se ten capacidade económica, que poda ir á privada e, desde logo, se non, pois abandonan a súa máis absoluta e desgraciada sorte, porque, desde logo, cando alguén precisa desta atención e non a ten, pois é máis que evidente cales van ser os resultados, non? Polo tanto, mire, nós denunciámoslle agora, pedímoslle, obviamente, e facemos as propostas para solucionalo dun xeito inmediato, porque isto sí que é exclusivamente unha decisión política. Unha decisión política foi suprimir, na realidade, este servicio, e unha decisión política é dotalo dos medios humanos e, obviamente, económicos para que se solvente dunha vez. E no tema de pediatría poderíamos falar exactamente igual. Vimos como os pais e nais do noso concello estivemos todo o mes de agosto, sin atención das pediatras, ou, cando menos, de varias pediatras, obviamente, por non sustituílas, tanto no que é a consulta de enfermedade como o control de idade. E isto, bueno, nunca pasou. Mira que en pediatría temos denunciado unha xestión nefasta, pero, desde logo, o peche do servizo, tamén en pediatría, como aconteceu ao longo de todo o mes de agosto, nunca acontecera. Vostedes decidiron que os nenos e nenas de Lalín non poden enfermar. Espera, Paco, espera. Sí. Grazas. Decidiron que non poden enfermar os nosos cativos e as nosas cativas en agosto, porque, desde logo, pecháronlle o servizo para poder, obviamente, ante unha enfermidade, ter o máis mínima dignidade que, desde logo, ter un médico, unha médica referente para poder levar ali as crianzas. Negáronlle até iso, a nosa sociedade, a nosa veciñanza. Negáronlle, desde logo, por exemplo, no tema da saúde mental, xa un confinamento que había hasta agora, pero es que agora xa que levaba anos, desde logo, cunhos profesionais mínimos que evidentemente daban un servizo moi precario, obviamente, porque eran poucos as profesionais ou os profesionais que desenvolven a súa labor, pero es que agora nin tan siquera temos este servizo. En pediatría, o BNG, desde logo, está canso de pedir pediatría polas tardes, polo importante que sería para as nais e pais. Pero é que agora vostedes xa deron un paso máis adiante, xa non é que o debate se sitúe en imos reforzar o servicio, como pide o BNG desde hai moitísimo tempo, ter pediatría pola tarde, non. Vostedes agora subiron a aposta para mal, como sempre fan, no tema dunha sanidade pública, e o que fixeron foi suprimir ao longo de todo agosto dito servizo. Mira, eu creo que hai cuestións, que poden agardar ou non. Ora, o tema da sanidade, dúas servicios, dúas áreas fundamentais, como saúde mental ou pediatría, non hai unha sociedade que poda presumir de ter un mínimo de dignidade e un mínimo de cobertura sanitaria que se digne que non teña, desde logo, estes dous servizos. Vostedes vemos perplexos como asisten a que se nos recortan, se nos suprimen e non nos escoitamos aínda decir absolutamente nada. Terminaxe, Paco. Turno para o Partido Socialista. Anxo ten a palabra. Moitas grazas. 6 meses despois volvemos falar de saúde mental neste pleno e, lamentablemente, temos que decir que todos os argumentos que utilizamos naquel pleno están plenamente vixentes hoxe en día. A sanidade pública galega carece de recursos para atender os problemas de saúde mental da cidadanía e en concellos como o noso
esa carencia faise aínda máis evidente e cébase especialmente coas persoas que non teñen recursos económicos para acudir á sanidade privada. Todos os veciños e veciñas de Lalín temos dereito a ser atendidos por profesionais da sanidade pública. Non pode ser que a rapidez ou a calidade da atención dependa dos recursos económicos dos usuarios. Cando se trata de saúde mental, cando se trata de atención pediátrica, non pode ser que haxa cidadás de primeira e de segunda. Nós en marzo lembramos aquí uns datos que creo que son bastante relevantes e bastante contundentes. Somos a segunda comunidade do Estado en taxa de suicidios, lideramos tamén os rexistros de depresión e ansiedade, somos a comunidade onde máis ansiolíticos e antidepresivos se consumen. E estes datos non son números fríos, detrás hai persoas, hai auténticos dramas familiares e, sobre todo, hai moitos veciños e veciñas de Lalín que están a padecer estas doenzas. Por iso, eu creo que merece toda a atención deste pleno. Insistimos naquel pleno, insistimos agora en que os factores económicos e os factores sociais están directamente ligados ao benestar psicolóxico. Por iso non podemos aceptar que a falta de recursos da sanidade pública condene a ninguén a unha situación límite. A saúde mental debe estar no centro da axenda política e hai moito marxe de mellora, moito marxe de actuación dende as administracións. Unha cousa máis, nós en marzo propuxemos que Lalín elaborara un plan municipal de saúde mental. Elevábamolo no noso programa e eu creo que é unha iniciativa moi acaída. Trataríase de dispoñer de datos claros sobre a prevalencia destas doenzas na nosa veciñanza, saber se se están a atender estas doenzas axeitadamente e poderíamos deseñar medidas de prevención e intervención. Lamentablemente, vostedes non moveron ficha neste sentido e, por iso, nos volvemos a insistir unha vez máis na necesidade de que se tome en serio este asunto e de que se elabore un plan municipal de saúde mental. En segundo lugar, outro punto que recolle a moción do Bloque Nacionalista Galego e que nós tamén apoiamos con toda rotundidade, a escaseza de pediatras no centro de saúde de Lalín é inaceptable. É certo que hoxe contamos cunhas instalacións moito mellores que as instalacións que tiñamos, pero non serve de nada ter unhas infraestructuras modernas se non van acompañadas, se non temos personal sanitario suficiente. Na pediatría, ademais, isto vese con claridade. Espera, Anxo, espera. Dalle. Outra cousa, ademais, o asunto da pediatría eu penso que é estratéxico para Lalín. En primeiro lugar, e sobre todo, porque estamos a falar da saúde de nenos e nenas, que debe ser sempre prioritaria, pero en segundo lugar, porque nós temos un problema moi importante para atraer e para fixar poboación. E se queremos que a xente se instale e viva en Lalín, se queremos que a xente teña fillos, temos que ofrecer servizos básicos de calidade. E a atención sanitaria é un servicio fundamental. Por todo isto que acaba de decir, pois nós vamos a ser coherentes e vamos a apoiar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, Anxo. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Ben, bons días a todos. Xa lles adianto que o Grupo de Compromiso manifesta o seu total apoio a esta moción presentada polo BNG de Lalín, dada a grave situación que están a vivir a veciñanza, tanto nos servizos de saúde mental como nos de pediatría. Coincidimos plenamente co BNG en que é inaceptable que unha comarca con alrededor de 40.000 habitantes dispoña de apenas un psiquiatra e unha psicóloga para todo o territorio, un para 40.000, recalco, e que, ainda encima, estes servizos non estean garantidos durante as vacacións ou as baixas. A saúde mental non pode quedar desatendida, dada a demora de meses ou de case un ano en dotar atención é unha falta grave de dereitos básicos e iso ten consecuencias directas na calidade da vida das persoas afectadas. E, como xa dixo tamén Anxo, no pasado pleno do mes de marzo, e reitero agora, é necesario que a Consellería de Sanidade realice un estudo e dote ao CIS de máis persoal para a saúde mental. E, da mesma forma, as autoridades sanitarias deberían reforzar a formación e o apoio a profesionais da saúde mental existentes. A situación do servizo de pediatría, iso xa é un caso aparte, iso xa é máis que alarmante, as xendas pechadas durante todo o mes de agosto, falta de cobertura e imposibilidade de realizar controis de idade fundamentais para o desenvolvemento dos nenos e nenas.
E, por último, consideramos que estas medidas son imprescindibles para garantir unha sanidade pública de calidade, accesible e digna, tal e como a veciñanza de Lalín ten dereito. Non apoiar esta moción sería ignorar unha situación crítica que nos afecta a todos. Nada máis, gracias. Gracias, Iria. Turno para Avelino. Ben, primeiro, señor Vilariño, o único que se me ocurre, se non me traen o helicóptero, xa que vostedes son socios e amigos de Pedro Sánchez, a ver se me presto ao Falcon nun destes días que o deixa aparcado, igual me pode xestionar vostede. Segundo, recalcar que as competencias en sanidade non son deste Concello, son da Xunta de Galicia, porque en algunha das intervencións parece que casi que é unha xestión nosa, evidentemente nós temos que traballar e reclamar, pero é unha xestión da Xunta de Galicia. En terceiro lugar, decirlles que, ainda que despois quero explicar algo máis, apoiaremos esta moción se o señor Vilariño acepta engadirlle unha engádega que sería pola nosa parte, que despois se lla paso á secretaria, instar a Consellería de Sanidade a garantir aos profesionais de psicología, psiquiatría e pediatría necesarios para atender a demanda que rexistra o Centro Integral de Saúde de Lalín co obxectivo de ofrecer a mellor atención nesta especialidade aos veciños de toda a comarca de Deza. Que, bueno, en resumen, é buscar o mesmo, porque pola nosa parte, pois nun tema tan delicado intentamos buscar o consenso e, bueno, antepoñernos por riba do debate político que hoxe tuvemos aquí. A pesar deso, e de que vamos a apoiar, tamén lle teño que dicir, con mellor dos tonos, que ao César o que é do César é a Deus o que é de Deus. Vostede non pode dicir que vota de menos ou a anterior instalación é que estamos moito pior que antes. Como dixen, as melloras van pouco a pouco, a veces os recursos na administración, inda que a xente, os do BNG, pensades que son infinitos, non o son finitos os recursos, pero decir que estamos igual, mire, desde que se abriu a nova instalación, que é para un futuro e que pouco a pouco se irá adoptando, pero xa hai novos servicios como neumoloxía, cardioloxía. Recentemente hai un novo servicio que é de rehabilitación cardíaca e de enfermedades muscoesqueléticas que xa se está prestando no CIS de Lalín. Entón, hai cousas a mellorar? Sin duda. Temos que reclamalas? Tamén. Pero non poden dicir que estamos peor que antes, non se pode dicir que os veciños de Lalín somos uns veciños de segunda, porque por sorte estamos moito mellor que en moitos sitios, temos unha instalación que é unha envexa en Galicia, e tendo eso poderemos seguir dotando de servicios. Temos unha ambulancia de soporte vital básico que está funcionando ás mil maravillas desde o mes de xaneiro, esa é a realidade, e tamén hai que poñer en valor, e tamén hai que ser xustos coas melloras que se van facendo. No eido da parte da saúde mental, sin dúbida que é un longo camiño que nos queda por percorrer, non só aquí, senón en todo Galicia, en toda España. É unha doenza que, por desgraza, hai anos non se falaba dela e cada vez se reivindica máis e que é necesario que as administracións vayan poñendo máis recursos. Que, evidentemente, a situación na que está ahora mesmo no CIS de Lalín é a ideal? Por suposto que non. Ten que mellorar? Por suposto. Pero a Xunta de Galicia está facendo un enorme esforzo? Tamén. De feito, comparamos con outros sitios, desde o ano 2020 ao ano 2024 sacouse a Estrategia Galega de Saúde Mental dotada con 36 millóns de euros e 244 profesionais máis para a saúde mental en Galicia. Son suficientes? Non. É un enorme esforzo? Sí. E tamén hai que recoñecer a sanidade que temos. E por último, ainda non, outra cousa importante, vostedes deixan caer aquí que se alguén está mal ten a obligación de ir á privada. Non. Hai os servicios de urxencia que, por suposto, que atenden. Non poña vostedes a cara porque esa é a realidade. Hai unhos servicios de urxencia. Ese é o recurso ideal ao que temos que aspirar? Non, por suposto que non. Pero non se pode dicir que alguén sin recursos está enfermo queda sin atender, porque iso dixo o señor Anxo e dixo vostede, e é unha falacia, porque en Galicia, igual que en España, existen os servicios de urxencia que atenden a todo o mundo no sistema sanitario galego. E esa é outra realidade. As plazas de pediatría, claro, señor Anxo, vostede bota balóns fora, porque vostede pertenece ao Partido Socialista. E debo dicirlle que a Xunta de Galicia convoca o 100% das plazas que se lle permiten ano tras ano. Cal é o problema? Que non hai médicos. De quen depende iso? Do Goberno do Estado. É algunha culpa de Galicia?
e de Galicia e de todas as comunidades autónomas, porque hai unha enorme falta de médicos. Cando unha persona está convocando o 100% ano tras ano, mellorando as condicións, pero o problema é que non hai médicos e quen ten que facelo é o Goberno do Estado, igual vostedes tamén teñen algo de responsabilidade en vez de botar balóns fora ou levantes e vayan, porque o Goberno do Estado tamén ten moita falta. Como digo, vamos a apoiar esta moción porque consideramos, como Bloque Nacionalista Galego e aceptándonos a engádega, que os servicios se poden mellorar, que se ten que intentar dar unha mellor atención da que se está dando e que hai que seguir avanzando no camiño que se iniciou e, bueno, como yo reitero, a sanidade que hoxe hai en Lalín é unha envexa coas eivas que poida ter para as instalacións, os servicios e, o máis importante, a capacidade que temos de mellorar e de ter servicios comparados con outras zonas ou con outros ayuntamientos é enorme. E aínda que lles coste recoñecer, e con todas as mellores que poida haber, e reitérome, somos unha envexa as instalacións, os servicios e a adaptación sanitaria que temos en Lalín e tamén en Galicia, e tamén hai que dicilo, dicía que somos unha envexa en Galicia e en Lalín e tamén hai que recoñecelo. Cando vas por aí adiante, como foi moita xente, eu que viví moitos meses no estranxeiro, o sistema de saúde español e o galego é unha auténtica envidia e hai que seguilo mellorando e cuidando, pero os servicios que temos é unha auténtica envexa. E xa sei que o señor Vilariño me pode poñer un caso de que se lle retrasou moito a atención e casos individuales e particulares que son dramas e que existen, por suposto, pero hai que verlo en conxunto e hai que ver a inversión sanitaria que se fai que non deixa de incrementarse ano tras ano, con recursos de persoal e con recursos económicos e con recursos de infraestructuras. E esa é a realidade do sistema sanitario en Galicia e en Lalín. Gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Madre mía. Vale. A ver, vou ser cuidadoso coas palabras porque non quero romper este consenso que vostede anuncia, non? E como nos interesa no BNG é sacar isto adiante pola seriedade do que tratamos, vou intentar puntualizar certas cousas dun xeito suave. Mire, dicir que somos unha envexa, eu supoño que quen este escoitando a vostede que leva 4 ou 5 meses agardando para que, vamos, poda atender un profesional no tema de saúde mental no CIS. 4 ou 5 meses e aumenta vostede, que é a realidade, igual 6, 7 meses a que tiña de lista de garda, polo tanto, que levan máis dun ano, moitísima xente agardando por atención de saúde mental no noso CIS. Decir que é a envexa, supoño que estará agora mesmo subindo polas paredes. Se a vostede lle escoita algún nai ou pai que non tivo, ainda que vostede di, por certo, grandes palabras, que sí que hai atención, home, se agora negamos que os especialistas teñen que atender a quen obviamente abrangue a súa atención, claro, pero es que para iso suprimimos as especialidades e poñemos certos médicos para atender todo. Negamos que tamén as especialidades, vostedes negan todo xa, que non teñen sentido, entón para que imos ter especialistas, verdade? É unha auténtica locura, non? Negarlle, como lle digo, que escoite algún pai ou nai que non tivo atención o seu fillo ou filla, desde logo, supoño que non será envexa, nin se sentirá así, ni moito menos. Nós temos unhas instalacións que é evidente que son a envexa, pero lamentablemente acertamos cando temíamos que se iban quedar niso. E estamos falando dunha situación que ninguén aquí, mira que desde o BNG temos denunciado veces e veces cuestións sanitarias, pero na vida nos imaginamos quedar sin cobertura en pediatría, como ten acontecido, ou desde logo quedar o apagón absoluto no tema de saúde mental. Mira, eu sí que penso que o PP é un perigo real para a saúde das persoas. E o creo clarísimamente. E desde logo lle digo unha cuestión, da que, mire, eu creo que hai cousas, insisto, de verdade, prioritarias outras non, pero no tema da saúde
sí que creo que é prioritario. E eu entendo o seu papelón, e a mí non me costa nada, e o BNG moitísimo menos, asumir e admitir, digo, por si se me entendeu mal na primeira intervención, que isto é unha competencia da Xunta, cuidado. É o que lle estou exixindo a vostedes, é que desde logo teñen, como goberno local, que non soportar esta situación. Perdón, Paco. Silencios cómplices que creo que desde logo son intolerables. Por eso lle digo. E por eso lle digo que nós queremos que isto saia adiante. E por eso lle aceptamos a engádega que fan, que non temos ningún problema, onde nós, ademais, pedimos, obviamente, como solución que se cubran, obviamente, as vacacións baixas, etcétera, etcétera, que se reforce con máis persoal, que haxa pediatría polas tardes e, obviamente, un último punto que é que se teña, por parte do Goberno, unha reunión co Conselleiro de Sanidade, ese Conselleiro que di que non hai que ir aos centros de saúde dos nosos maiores porque a app que ten a Consellería funciona e entenden, non? Amanexan os nosos maiores que te cagas. Palabras textuais do Conselleiro. Quero dicir, parece máis un bufón que un Conselleiro e ante apreciacións dese tipo xa amoso o nivel que pode ter a sanidade neste país e, obviamente, por extensión no noso Concello. Mire, aquí se trata dunha cuestión, por iso é un problema político. Aquí se trata de poñer máis recursos encima da mesa, non recortarllos. E iso que está pasando. Se non en la línea nos quedaríamos sin psicología, sin psiquiatría e, sí, home, claro, están suprimindo algo tan importante, pero estamos de acordo ou non? Estamos sin recursos en saúde mental no noso Concello, sí ou non? Eu entendo que sí, que hasta aí chegaron, non? Por lo tanto, están suprimindo recursos. En pediatría, exactamente igual. Mire, esta é a realidade de pediatría que tivemos en agosto, cando se iba a pedir 0 días, 0 horas para pedir pediatría en consultas de enfermidade. En control de idade, a xenda de profesional non dispón de ocros libres para pedir citas de control de idade nos vindeiros días. Isto a día 2 de agosto. Esta é a realidade. É a realidade que padecemos. Por tanto, eu creo que é unha cuestión obviamente sanitaria e tamén, permítame, no tema da saúde mental de humanidade. Estas palabras son grosas, non o nego, pero desde logo desprotexer a quen necesita protección é terrible. E aí están os datos que desde logo falan por sí só. Por lo tanto, eu de verdade creo que isto non é soportable. Hai moitísimos veciños e veciñas que se dirixen a nós para darnos relatos que desde logo son durísimos, son inasumibles, e unha administración desde logo non pode facer que perder un segundo máis. Por lo tanto, eu que lle digo que vostedes exerzan as súas competencias, a súa responsabilidade para poñer fin a isto e, por lo tanto, isto é o que eu creo que é facer política en mayúsculas, política que desde logo non deixa a nosa xente totalmente desprotexida en cuestións tan importantes. Moitas gracias, Paco. Sin dúbida, sanidade neste país e máis educación, esas dúas consellerías solas tragarían íntegramente o presuposto, o orzamento da Xunta de Galicia. Pero a realidade é que España, que irámolo recoñecer ou non, porque dependendo como cada un fala da feira según lle vai nela, a sanidade española é a mellor do mundo. Non é unha das mellores do mundo, é a mellor do mundo. Que ocorre? Darémola mantido? Ese é un interrogante bo. O nivel que ten a sanidade darémolo mantido gratuito e a sanidade universal como temos? Veremos. Xo veremos. Non vai ser doado, Non vai ser doado porque os recursos son limitados. Unha cousa é o que queremos facer e outra cousa son os recursos. Mire, por parte do Concello de Lalín, os deberes fixéronse. Houve que poñer un terreno a disposición, púxose. Houve que facer unha urbanización, fíxose. Houve que facer calquera millora que pideu a Consellería de Sanidade, púxoselle todo en bandexa por parte do Concello de Lalín. Por tanto, o Concello de Lalín cumpleu cos seus cometidos. O que son as tripas do funcionamento do CIS é unha responsabilidade da Xunta. E eu non quero botar valor fora, pero obviamente cada pau ten que aguantar a súa vela para que a Consellería
está facendo un esforzo con Lalín. Outra cousa é que é imposible poder atender o 100% da sanidade galega como lle gustaría a Consellería atendelo. Entón, nós temos unhas instalacións, como ben se dixo aquí, das mellores que hai ahora mesmo en Galicia, e agora encher ese funcionamento non é fácil. Non é fácil porque os recursos son os que son, encima non hai suficientes profesionales, non hai número suficiente, porque o de pediatría, a min constame que políticamente, por decirlo de algún xeito, se polo conselleiro fora, non teríamos ningún problema para telo, pero é que resulta que saleu a plaza a concurso, obviamente presentouse algunha persoa e resulta que despois non acepta vir para Lalín. E que faz? Estás cas maus atadas, porque a plaza a Xunta si fixo o seu labor de sacala, pero despois resulta que o que a pide pois non quere vir para aquí. Pero en todo caso, o que non cabe dúbida é que a sanidade é un tema preocupante desde o punto de vista de que todos os humanos necesitamos en maior ou menor medida dela. Por lo tanto, creo que o mellor servicio que se pode dar é un bo servicio sanitario. Aquí sabedes que había sempre bastantes follóns co tema da ambulancia. Puxose unha de soporte vital avanzado, non básico, a de básico quedou a maiores, pero puxo unha de soporte vital avanzado e notouse moito esa mellora, notouse moito porque desde que se puxa a funcionar a ambulancia de soporte vital avanzado, eu polo menos no meu ámbito, pois deixei de ter reclamacións. Entón, mellorouse, e agora mesmo estamos traballando en que a Consellería en conseguir novos terreos para facer un novo helipuerto, porque queremos facer un helipuerto ali na esquina do fondo, porque onde está feito ali non cumple, aquilo ali non vale por culpa de que hai unha casa xusto metido no lado. Entonces estamos negociando ca Consellería a posibilidade de que nos fagan un helipuerto novo, porque ademais vai coller protagonismo no futuro os temas dos traslados aéreos. Por tanto, vamos a procurar ter a mellor infraestructura posible, e logo despois, claro, o gallao ver os médicos que fan falta. Eu estou de acordo que cando un ten unha necesidade e ten que esperar máis do que quere esperar, que lle molesta, iso é certo, é imposible poder atender todo no tempo que sería desexable, pero os recursos, como digo, son os que son. En todo caso, o importante é que nós temos algo que non había hasta agora, que é o contenedor. Agora temos un contenedor que vale para acoller todo aquello que se queira meter. Antes non había ningún de metelo, cando nos puxéramos por riba dos outros non había. Agora hai un contenedor. Os especialistas teñen claro que teñen que vir consultar aquí a Lalín. En maior ou menor medida, agora mesmo hai 3 especialidades, ou 4, e vai haber cada paso máis. Pero obviamente necesítanse recursos. Eu, a aspiración que teño, é sempre desde que estou aquí, a miña idea é fazer as cousas pas medras. E cando nos piden unha cousa, eu nunca lle regateo, cando me dicen que fai falta 5, eu poñolle 7 a disposición, para que non haxa ningún problema. E facendo as cousas pas medras, eu creo que pola nosa parte municipal cumplimos. E logo pedindo a Xunta de Galicia de que atenda iso o mellor posible. Por suposto que nos gustaría que o atenderan o mellor posible, e nesa filosofía estamos. A miña aspiración sería que Lalín, o CIS, fose un hospital de día. É dicir, que se fixera todo, absolutamente como en calquer hospital, excepto quirófanos e camas. Salvo camas e quirófanos, que non hai que ser ilusos, e para iso é mellor ter un hospital de primeira e non un de segunda, porque a veces os hospitais comarcais, pois algunhas cousas pois non teñen suficientes medios, normal, porque a cousa non dá para máis. Entón, se tuveramos un hospital de día, esa é a aspiración a que eu vou, que haxa que ir a Santiago, que é o noso hospital de referencia, a operarse. E o resto que se pode facer aquí é absolutamente todo. Estánse traballando nesa dirección. O tempo que vai a levar vai a depender de moitas cousas, pero non de vontade política. A vontade política haina porque cósteme por parte do conselleiro, haina, por parte do presidente da Xunta, haina, por parte do conselleiro de Sanidade, haina, por parte do xerente do Chus, haina, e por parte nosa tamén. Está claro cal é a folla de ruta. Canto tempo nos vai levar a cadala? Ese é o que non está claro, porque vai depender dos recursos que haxa e das disponibilidades dos médicos, que tamén é outra faceta importante. Ben, como estamos todos de acordo, vamos a votala, que engadega esa que lle propuxemos desde o Partido Popular ao Bloque Nacionalista Galego. Entón, votos en contra, non hai ningún, abstencións, tampouco hai ninguna,
Aprobámola por unanimidade. Rogos e preguntas. Sí, dixo. Vamos con rogos e preguntas. Quen quere? Paco, ten a palabra. Eu sou unha. Nada, bueno, xa foi un tema que trouxemos aquí en varias ocasións, visto o acontecido nas últimas horas, nos sigue preocupando aínda máis. Quería preguntarlle se vostede ten datos de como se atopa a situación do bloque de vivendas na rúa Álvaro Cunqueiro. Digo a todos os niveis, non deste último que aconteceu, sino do tema da venta, de se a administración, como pedimos, o vai asumir, se se vai vender, como está. Según os datos que me comentou o concelleiro do Urbanismo, o banco, como se chama? A Sareb ten ofertas encima da mesa e a idea da Sareb é adxudicalo canto antes para nós, e nós o que queremos é que cerrar ese capítulo antes posible para poder recoller a urbanización, para poder facer todo o que ya está pendiente ali. E o que teño que dicir é que o que nos dixo Sareb, se o cumple, estamos no bo camiño, pero falta que o cumpla. Anxo, ten a palabra. Sí, a ver, nós no pleno pasado, vostede comprometeuse a poñer en marcha un plan similar ao que puxeron outros concellos, como o de Torrevieja, un caso documentado, para aumentar as plazas de Policía Municipal por riba da tasa de reposición, que basicamente consistía en facer un informe facultativo e dirixirse directamente ao Goberno, a súa delegación de Goberno, ao Goberno Central. Bueno, nos queríamos saber se se deu algún paso neste sentido, se puderon documentar. De a orden, o mesmo día, de orden, para que facer exactamente igual que fixo ese Concello, para pedir a súa delegación de Goberno que nos deixe convocar todas as plazas que nos fan falta, porque a miña idea é nós temos que chegar a 20 guardias para poder ter o servicio 24 horas. Se non hai esa posibilidade, non hai esa posibilidade, por lo tanto, sí. Estáse redactando un informe facultativo este, ou vaise facer, ou hai un responsable xa asignado? Sí, o responsable é o Concelleiro de Seguridade, que é Pablo, que che pode dar a información polo miúdo, está traballando no asunto e encargouse o asesor xurídico para que vai habendo documentado, porque senón, despois, por mandar un escrito, podemos mandar un escrito sin máis, pero eso se non se ten, hai que procurar que se teña solo, porque senón, obviamente, xa se cae de entrada. Para que teña algunha posibilidade, pois ten que ir o máximo posible documentado. Un informe da realidade social de la LIN e económica, e despois tamén, obviamente, pois, dicendo en conta que ahora mesmo o que temos é o 100% das prazas, pero que non nos chega. Vale, bueno, teñen que argumentar que hai un déficit estructural, esa é a clave do asunto este. Nos vamos facer como o Concello ese que... Que pasa aquí? Non o ves? Nada, perdón. Non era contigo. Non era contigo. Vale, non... Chegoulle unha notificación, porque agora resulta que se muxe co móvil, non? Entón chegoulle unha notificación de que ten o robot de ordeño atascado. Bueno, unha segunda pregunta. A ver, a Brigada de Obras interviu a semana pasada na Rúa Montefaro e unha das intervencións consistiu en retirar parte dunha reixa de drenaxe que estaba deteriorada e o que fixeron é encher o oco con o oco, que é un sumidoiro de plugais, parte dese oco encheuse con cemento. Entón saben que esa rúa ten problemas de drenaxe cando xa tal. Entón eu quería saber pois quen decidiu que se podía eliminar un tramo de sumidoiro de pluviais, quen o autorizou e se vostedes pensan que isto vai ser bo cando empece a correr a auga por esa rúa. Vale. Mais preguntas ou rogos? Mario, ten a palabra. A Concelleira de Deportes, ainda que non está, gustaríame felicitala polo seu novo cargo e, sobre todo, desexarlle moita sorte. As instalacións do Club Hípico de Mouris Cade van camiño de 2 anos pechadas. Cada día que pasa o deterioro das instalacións é maior e a súa reapertura semella máis lonxa. O Concello, según informou a prensa hai xa moitos meses,
valorou reiniciar a actividade do centro mediante a xestión directa ou impulsar unha concesión para que outra asociación o xestione, como se viña facendo ata agora. Pero pasan os meses e non se soubo nada máis do tema. Entón, a pregunta é que avances hai para levar a cabo estas dúas alternativas, que accións de mantemento se van a levar a cabo. En que prazo se retomará a actividade do centro hípico? Esta é a miña primeira pregunta. E a segunda ten que ver co Lalín Arena, cando foi das goteiras aquelas que a madeira abombou. Xa non, que sí que se reparou, pero se separa as madeiras, parece que se... Entón, é saber cando se vai reparar esa diríxome a ti como se foras ti o concelleiro, pero porque che teño de frente, non por nada máis. Nada, é simplemente preguntarnos por que siga habendo filtracións despois do investimento que se fixo no tellado, na cuberta, non? Eso, pois a pregunta é esa, se están reparadas os danos, as madeiras esas que se abren, ou cando se pensan reparar. Nada máis. Gracias, Pablo. Rafa, ten a palabra. Sí, varias cuestións. Primeiro, lembrar a petición que fixo este grupo de xeito reiterado de se o Concello podía colaborar coa reparación da capela da Santa Lucía. É a terceira vez que o traigo na parroquia de Bendoiro e a verdad que me preocupa especialmente, non vai ser responsabilidade do Concello, evidentemente, pois que poida ter un deterioro definitivo nos próximos anos. Sei que se encargou un proxecto por parte do Bispado, que esta era a intención, pero eu creo que é unha petición que lles fago, un rogo de verdade, ademais, que lles fago na medida posible se o Concello pode colaborar con esta cuestión. Ben, eu xa che digo que non estamos dispostos. Que ocorre? O Bispado quedou de facer o proxecto e mandar a Patrimonio. Nos vamos a colaborar. Eu xa dixen que sí. E además vamos a convocar aos veciños e colaborarán os veciños e además colaboraremos nós. Ben. Pero é que o proxecto ten que telo Patrimonio, ten que visalo. Se estou de acordo. O tema é que parece que o Bispado que non se move moito nese sentido. Os obispados tradicionalmente son máis de pedir que de dar. Eso sabémolo todos. Eso é histórico. É certo. Xa falou o voceiro do BNG do tema da rúa Álvaro Cunqueiro. Queremos saber se vai tomar algún tipo de medida máis ou se está en coordinación, entendo que sí, coa Policía Municipal, evidentemente, e tamén coa Guardia Civil, para estar atentos ao que está pasando por ali, porque, bueno, teño algún veciño que traballa conmigo que me trasladou outra vez estes días a preocupación pola situación, non? Vale. Álvaro Cunqueiro, dis? Sí, do edificio de Álvaro Cunqueiro, que se... Digo, teño algún veciño que vivo ao lado, que traballa conmigo, que estes días me volveu a decir esta cuestión. Despois, rogamos que no mes de setembro, que iniciamos a día de hoxe, se é posible que nos reunamos para falar do Rueiro, e a miña petición é que o fagamos os políticos, por así decirlo, e ali tomemos decisións. Porque comisión non hai, Rafa. É que ti antes falache dunha comisión. Comisión do Rueiro non existe. Non dixen eso. Dixen que nos reunamos os políticos para falar do Rueiro. Non, falamos de reunirnos... O sea... Sí, bueno, eu creo que é por inercia, falamos non? de ter unha reunión os voceiros e despois constituiremos unha comisión, se o acordamos. Se dixen por comisión é por inercia, por así decirlo, pero evidentemente creo que xa estamos os representantes públicos para tomar determinado tipo de decisións, porque senón as outras dilátanse no tempo en estudios pormenorizados que non avanzan nunca. O tema da limpeza das fincas, co tema dos incendios. Lalín tivo moita sorte, grazas a Deus, en esta vaga de incendios que padeceu o noso país, e eu o que pido que cando se manden os escritos, cando se chega a situación de ter que sancionar a veciños que non limpen as súas fincas, que se faga. Totalmente de acordo. Pero que se faga co coste político que teña para calquera. Eu asumo a miña parte alícuota dese coste político sin problema ningún, porque eu creo que é un ben para todos, non? E eu creo que durante demasiados anos tamén a nosa administración estivemos sendo demasiado permisivos con unha cuestión que veu para quedarse. Quero dicir, o problema potencial que temos, sobre todo moitas que están pegadas ás casas, precisamente, este tipo de fincas, e eu creo que dende a política debemos ser exemplares en esta cuestión cando vemos que os veciños non están á altura das circunstancias. A mellor como político non debía decir isto, pero como persoa que me considero responsable, sí. Despois, rogaría que se nos informase como está a cuestión da RPT, porque dende que fixo Juan de Herrera a Basílica del Escorial non hai un tema que levase
tanto tempo, e por parte do grupo de goberno isto estaba prometido para hai varios anos de que tiña que estar solucionada esta situación. Outra cosa que me trasladan usuarios do Arena, esas as cuestións fiscais, etcétera, que temos acordado en este Concello, ou que teñen acordado vostedes co seu voto, é que hai xente que non acaba de entender como no Arena, no gimnasio, se non se dá un servizo porque se cobra por el, non? É unha cuestión reiterada todos os anos, pero hai xente que non o entende, entre outras cosas porque é pouco entendible, non? Que se este cobrando por un servicio que non se está dando. E despois tamén teña aquí apuntado que se hai preocupación por membros ou a familia, digamos, por así decirlo, sobre todo do balonmán en Lalín, polo que decía antes o compañeiro Mario, compañeiro do metal, Mario, sobre a separación das madeiras na pista do Lalín Arena que pode dar lugar a lesións ou a problemas. Eu non vou entrar en se a reparación se fixo ben, se fixo mal. Eu supoño que estará garantizada e o que traslado ao grupo de goberno é a preocupación para que isto este nas mellores condicións para que non haxa ningún tipo de problema, e gústame o sentimento co que me están mirando tamén a señora secretaria con este tema. Nada máis, moitas gracias. Unha pregunta máis. Medela, ten a palabra. Rogo que nos teñen chamado veciños de que están os servicios do cementario novo cerrados. Se é así, nos rogámoslle que os teñan abertos, porque, lógicamente, non fan nada Os cerrado. servicios? Os aseos. Os aseos, sí. Sería por algún tema vandálico. E agora xa están abertos, creo. Sí. Ben. Cementario novo. máis preguntas ou rogos? Pois moi ben, pois non habendo máis preguntas nin rogos, levantamos a sesión. Moitas gracias.